non só seus méritos profesionais, senón tamén, e de xeito moi especial, a súa profunda e constante vinculación coa provincia de Ourense, que mantivo viva ao longo dos anos desde a súa actividade profesional, académica e persoal, tal e como sinala o xurado deste galardón, matizando que Ourense está presente no seu traballo, no seu discurso e na súa maneira de entender a medicina como a un servicio á comunidade. Foi o propio presidente da Deputación, Luís Menor, quen lle comunicou oficialmente ao investigador ourensán a concesión deste premio, felicitándoo pola súa ampla trayectoria profesional na especialidade de oncoloxía. A decisión de conceder o Premio Ourensanía 2025 foi adoptada por unanimidade por parte do xurado, presidido por Luís Menor e integrado por Luís González Tosar, Eva Torres, José Manuel Díaz Barreiros e Maribel Outeiriño, e actuando como secretario o director da área de cultura da Deputación, Marcos Vázquez. Con este recoñecemento a provincia quere devolverlle a Rafael López López unha pequena parte do moito que el lle ten entregado, sendo un orgulloso embaixador da Ourensanía no mundo da ciencia e da sanidade, tal e como fixo constar o xurado na acta da reunión onde se decidiu a persoa que recibiría este premio que outorga a Deputación como recoñecemento honorífico a aquelas persoas ourensás ou vinculadas á provincia de Ourense que teñen destacado nas súas facetas profesionais, sociais ou intelectuais. Deixámolos agora coa gala que unha vez que entren os convidados comeza en San Borja. buscar a nadie más. La soledad me ha enseñado que sufrir es necesario, que sumar es superarlo, que restar es depender. Dejé el dolor detrás de mí, me levanté con ganas de vivir, busqué motivos para sonreír.
momento poder ser feliz. Todo principio comienza por un fin y me despido de tu cielo gris. Te eché de menos como a nadie, te echo de más como a cualquiera. Eres parte de una herida que en el tiempo borrará. Fuiste todo y eres nada, somos hielo y fuimos llama. Se conoce a las personas cuando no hay necesidad. Dejé el dolor detrás de mí. Me levanté con ganas de vivir. Busqué motivos para sonreír. En su momento poder ser feliz. Todo principio comienza por un fin y me despido de tu cielo gris. Aprender en cada herida, enseñar en cada abrazo que el dolor es la salida para encontrarnos. Y ahora sin ti yo me he vuelto un hombre mejor. Dejé el dolor detrás de mí. Me levanté con ganas de vivir. Busqué motivos para sonreír. En su momento poder ser feliz. Todo principio comienza por un fin y me despido de tu cielo gris. Muchas gracias. La presentadora. Eu son unha nena de aldea. Unha nena de aldea, igual que diría Balbino, de Neira Vilas, e igual que diría o Premio Ourensanía deste ano, Rafael López López. Unha nena de aldea que se criou igual que vostede entre viñedos, entre barricas, e facendo a vendima cada ano, que máis que un traballo era unha festa colectiva. Xuntábamos familia, amigos, e pasábamos un día en compañía que nos encantaba, e temos, eu polo menos, entre os mellores dos meus recordos. Pero hoxe imos trocar ese rural que nos viu nacer, ese rural que nunca perdemos de vista, un rural que creo que todos debemos de ter presentes porque temos que saber de onde vimos para mirar cara ao futuro. Trobamos ese rural, como ben decía, por este teatro principal, que realmente é impresionante. Un teatro principal o que vostede acude como galardoado, eu como humilde presentadora. E, bueno, xa que falamos de min, vou aproveitar e preséntome. Eu son Mónica Vázquez Lopo e teño que confesar que tuven as miñas dúbidas para conducir esta gala. Agora van a entender un pouco estes nervios. Cando aceptei finalmente conducir esta gala, fíxeno como unha homenaxe a aqueles que me deron a vida e que xa non están, que quero que estén onde estén, se sintan orgullosos de min. Quero que sexa un homenaxe a familiares, amigos, a todas aquelas persoas que non puderon vencer a batalla contra o cancro.
pero máis alá agardo que esta gala sexa unha gala de esperanza, unha gala que mire ao futuro, porque hai cura, e quero que a miña raiola de luz, a raiola de todos e cada un de vos, chegue a toda a xente que está nestes intres loitando contra o cancro, xente que está dando día a día para poder avanzar, os seus familiares, que todos eles sintan esta luz e que sintan esperanza, porque a esperanza vence o medo, e o medo ten cura, o medo podese vencer cunha cura, e niso tamén ten vostede moito que ver. Señor presidente do Parlamento, Miguel Santalices, presidente da Diputación, Luis Menol, autoridades, Rafael López, familiares, amigos, convidados, moitas gracias por asistir a este premio Ourensanía. Bueno, decía vostede nunha entrevista recente que a palabra cancro xa non é tabú, decirla en voz alto, cancro. Vale, pero dá medo, sei non ben, dá medo porque un atópase con que de repente ten que pasar un montón de probas, diagnoses, ir as vidas, entrar nunha consulta e nunca se sabe ben por onde vai ir a cousa. Pero tamén sabemos que é unha etapa que pode pasar, non é fácil, non nos vamos a enganar, non é unha etapa fácil, hai moitos momentos de flaqueza, de vaguas agochadas, pero esa etapa pode pasar gracias á investigación, aos cuidados dos profesionais de oncoloxía, a médicos, non só co trato máis profesional, tamén co trato humano que é moi necesario nestes pacientes. E, bueno, estos son tan só unhas pinceladas do que é a vida de Rafael López e que tanto nos axuda nesa investigación. Para coñecer un pouquiño máis, convido a Eva Torres, membro do xurado, a que nos lea a acta. Premio Ourensanía 2025. Na sala de xuntas do Prazo Provincial da Deputación de Ourense, o día 22 de setembro do presente ano, reúnense os membros do xurado do Premio Ourensanía 2025, constituído formalmente para tal fin. Logo de deliberar sobre as diversas propostas presentadas, valorar as súas trayectorias biográficas e os merecementos que todas elas posúen no ámbito do que representa o concepto da Ourensanía, os presentes acordan resolver concederlle, por unanimidade, o Premio Ourensanía 2025 a Rafael López López, nado en Vilamartín de Valdeorras, xefe do Servizo de Oncoloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela, director do Grupo de Oncoloxía Translacional do IDIS e coordinador da área do cancro de Oncomed, ademais de profesor titular da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago de Compostela. Formouse en Medicina na Universidade Autónoma de Madrid e especializouse en Oncoloxía Médica no Hospital Xeral de Asturias, completando estadías de investigación en Ámsterdam. Foi responsable dos servizos en varios hospitais do Estado e, desde 1997, dirixe a Oncoloxía Médica en Santiago. Conta cunha ampla traxectoria investigadora, máis de 150 ensaios clínicos como investigador principal, líder en España en biopsia líquida e con proxectos centrados no estudo e tratamento da metástase. É autor de máis de 200 publicacións, participou en patentes e na creación de spin-offs. Pertence a múltiples sociedades científicas nacionais e internacionais e presidiu a Sociedade Galega do Cancro. Tamén foi presidente da Fundación ECO entre 2021 e 2022 e actualmente é o seu vicepresidente. Na actualidade exerce como presidente de ASEICA. O Premio Ourensanía 2025 recoñece non só os seus méritos profesionais, senón tamén, e de xeito moi especial, a súa profunda e constante vinculación ca provincia de Ourense, que mantivo viva ao longo dos anos desde a súa actividade profesional, académica e persoal. Ourense está presente no seu traballo, no seu discurso e na súa maneira de entender a medicina como un servicio á comunidade. Con este galardón, a provincia quere devolverlle unha pequena parte do moito que el lle ten entregado, sendo un orgulloso embaixador da Ourensanía no mundo da ciencia e da sanidade. A entrega do Premio Ourensanía 2025 terá lugar no Teatro Principal de Ourense o día 10 de novembro, véspera de San Martiño, xornada indiscutible do patrón da Ourensanía.
No transcurso dese acto, o presidente do xurado e tamén presidente da Deputación de Ourense entregaralla ao premiado unha figura en bronce do escultor Xosé Cid, ademais dunha copia desta acta que dá fe do premio. E para que así conste, asinan a acta o presidente do xurado, Luís Menor Pérez, e o secretario do mesmo, Marcos Vázquez Guzmán. Sempre foi moi boa estudiante e o profesor que tiña aquí mediou para que o levasen lonxe e non se torcese no camiño. Por iso foi a Bañeza, onde estuvo 4 anos e despois para Santiago. O meu pai nunca lle puxo ningunha traba para que Rafa fixese o que quixera, porque era moi bon e responsable. De entrada, ele iba a facer unha enxeñería e no último minuto cambiou a medicina, pero ninguén lle dixo nada. Rafa o que máis leva cando ven á casa son patacas e viño, tamén grelos, e cando é a época da matanza, o botelo e algún chourizo, porque sempre ven a facer a matanza. Sempre nos levamos moi ben, chamámonos casi todos os días e falamos moito. Hola, bons días, hola, boas noites, que tal estás? Por onde andas hoxe? Como sempre está por aí adiante. Como irmá que lle deixen este premio é un orgullo maravilloso. Os nosos pais estarían moi felices. Bueno, agora que xa botei a lagrimiña xa podo continuar. Vistese un vídeo de Rafael, da súa familia de Vilamartín, que por certo aproveito que quen non o coñeza debería de dirixirse ata ali e coñecer esa terra maravillosa de Valdeorras. E para coñecelo un chisquiño máis, a vida máis íntima, vou invitar a Agustín Fernández a que suba a este escenario e prometemos non metelo en ningún apuro. Van ser preguntas sinxelas. Bueno, ¿cómo se siente? Bueno, pero as preguntas son fáciles, porque, a ver, así entre nos, ¿qué nos pode decir de Rafael?
Pouco podo máis añadir o que dices con Maribel. Perdón. Digo que pouco podo máis añadir o que dixo a súa irmá Maribel. Pero bueno, como toda a historia, como todos os recordos da historia, cada certo tempo chega este mundo unha persoa extraordinaria que deixa pegada. En este caso, Rafael é unha desas persoas. Non só brilla por a súa excelencia médica e investigadora. El ten unha afabilidade innata no seu trato. Esa calidez que nos fai sentir ben e que nos abraza sin palabras. É unha persoa tranquila, de mirada serea. É unha persona cun corazón aberto, que infunde paz e esperanza na xente. Que fai sentir ben neses momentos difíciles como é a enfermedade do cancro. Despois, a súa presenza sempre reconforta. É como ese faro que ilumina na oscuridade e que transforma o dor nunha forza dividida entre el e o paciente. Eso é moi importante, esa calidade, esa relación máis alá da profesional, tamén a calidade humana. E, bueno, supoño que vostede como veciño de Vilamartín, os veciños de Vilamartín en xeral, de Valdeorras, comarca e tamén Ourense, que destacaría, que se sinte tendo un veciño así? Rafa, bueno, eu chamolle Rafa porque para nós é Rafa. Rafael é para todos os demais, non? Pero en Vilamartín conocémolo como Rafa. Unha das culpables é Maribel, que sempre lle chamou Rafa, e a súa nai. Representa orgullo, representa esperanza, representa humanidade. A súa trayectoria é motivo de admiración colectiva. O seu pobo, neste caso, a súa presenza é profunda porque foi o pobo que o viu medrar e que nunca deixou de volver nel. Os veciños de Vilamartín sentímonos moi orgullosos de ter un veciño que se dedica a súa vida a aliviar aos pacientes que teñen esa enfermedade. E, bueno, cambiando un pouco o ton, sabemos que en os primeiros anos estivo na escola de Don José, que tanta pegada deixou en Valdeorras, anos 60, non queremos botar anos a ninguén, pero eran anos 60. Que lembranzas ten e que importancia ten? A escola de Don José foi máis que un lugar de aprendizaxe. Realmente estuvemos nela hasta os 10 anos, non? Era un lugar onde era o noso berce dos soños, onde as ilusións que tiñamos empezaron a coller forma, e donde as raíces empezaban a transformar xa en alas para salir do pobo. Como así foi. Ao pouco tempo, aos 10 anos, Rafa marchou por o seminario, como ben se dixou aquí antes, e nos marchamos para o barco. Entonces, despois xa non tiñamos aquela conexión, aquela relación que tiñamos diaria. Víamonos en datas moi señaladas. Pero, bueno, el nunca faltaba a vindima e nunca faltaba a Navidad, por suposto. E as vacacións están pasadas en Vilamartín. Eu creo que el tamén de Vilamartín bota, que aí non se dixo, en falta a comida da súa irmá Maribel. Porque ela foi a que herdou ese arte culinario da súa avoa Manuela, aunque el presume moitas veces de ser un bo cociñeiro. E, bueno, eu antes de irse teño que preguntarse, porque a irmán dinos que é moi boiño, que era moi estudiante, sempre entre libros, pero non hai ningunha anécdota, algo que nos deixe ver un Rafa máis rebelde? Sí. Vamos a ver, Rafael sempre destacou na escola de Vilamartín. Era un rapaz aplicado. Dos que sempre preguntaban. Sí, moi cavilador, moi preguntón. E constame de que eso foi unha das curiosidades da súa vida que marcaron a súa trayectoria e que o levaron a medicina e buscar a erradicación do cancro. Anécdotas,
pois as dos nenos pequenos, as dos rapaces, aunque, bueno, el dedicábase máis ao estudio, el era máis estudioso que nós, non? Pero, bueno, por eso marchou fora. Pois moitas gracias por esta achega. Convidámoslo a seguir a gala desde... No sueltes más el micro, así tú decides. Entre copas, las locuras que provocan tu de testigo de tus aguas curativas a dolores de cualquier tipo. Son mis ganas de seguir mirándote, de crecer contigo y juntos envejecer. Vaya donde vaya, esté donde esté, llevaré conmigo una parte de a ti. Compartamos mil momentos para construir recuerdos, día de las burgas. Los mejores carnavales, baños en aguas termales brotan de tu tierra. Con tu fe en el Santo Cristo, pues a modo de leyenda crece su pelo. Con disparos de cañones a paisajes que nunca se olvidan. Son mis ganas de seguir mirándote, de crecer contigo y juntos envejecer. Vaya donde vaya, esté donde esté, llevaré conmigo una parte de ti. El lugar donde han crecido mis recuerdos y mis sueños, con tus calles por testigo, todo lo que hemos vivido, la ciudad donde han nacido mi familia y mis amigos, lo que somos, lo que fuimos, todo lo que hemos vivido. Gracias a ti. Vaya donde vaya, esté donde esté, llevaré conmigo a Ourense. Muchas gracias. Antes de continuar coa gala, temos que darlle as gracias a Borja Quintela e aos seus músicos, porque a música é moi importante. Puxeron a banda sonora e a música tamén é terapia. E agora sí, despois de coñecer un chisco a vida persoal de Rafael, vamos ao ámbito profesional. E para iso convido ao xefe de Oncoloxía do Hospital de Ourense, Jesús García Mata, que suba comigo ao escenario.
Sí. Bueno, como xefe de Oncoloxía de Ourense, que significa que un ourensán se este liderando a investigación contra o cancro? Naturalmente un orgullo, é un exemplo tamén para todos, porque Rafa é un líder dos que lideran de xeito moderno. É un líder que conta cos demais, que sempre busca que os demais teñamos tamén oportunidades. E naturalmente ese é o único xeito de concitar un grupo, un equipo detrás, ten que ser deste xeito. Por lo tanto, para nós é un orgullo, naturalmente. No plano profesional, no plano personal, xa non digamos como Valdeorrés, xa non falemos tamén. Ainda que el é do Val, eu son da montaña, Rafa, o meu pueblo máis bonito, pero non que eu facer. Dito isto, falamos da profesión, da menciña, do lado máis profesional, pero é moi importante o lado humán. Un médico, cando se enfronta a un paciente, lle ten que decir que ten un cancro. Ese factor humán, como afrontan vostedes, como afronta unha persoa como Rafael López? Bueno, pues simplemente volvendo aos orixes da nosa profesión. Hai que ser cariñosos, hai que ser amables, hai que ser empáticos, hai que ter ese grado de solidaridade ca xente, ese grado de dedicación. E todas estas características son propias dos bons médicos. Rafa é moi bon médico. E tamén, naturalmente, non pode ser un bon médico, non pode ser un bon oncólogo se non eres un bon médico. Non pode ser un bon médico se non eres unha boa persoa. Todas esas son características da boa xente. Eu teño que decir que nos últimos anos estou feliz de ver que cada vez se avanza máis, que hai máis avances, e iso faino toda a investigación que é tan importante. Son investigacións como as que lidera el, pero tamén moitas paralelas. De cara a onde imos? De cara a onde imos neso? Poderemos falar algún día de cura? Bueno, sí, penso que estamos preto da cura, de xeito, hoxe en día, a maior parte dos cancros xa se curan. É verdade que hai que collelos nas fases máis precoces, lóxicamente, pero incluso nas fases máis avanzadas, nas que ata hai poucos anos tiñamos poucas cousas que ofrecerlle aos nosos pacientes, ora moita xente que se pode curar. Temos que ir, todos tedes oído falar da medicina, da oncoloxía de precisión, temos que ir hacia esa parte. A precisión non significa solamente tratar, sino significa tamén saber que non temos que tratar, a que lle podemos evitar un tratamento que moitas veces é moi complicado, moi doloroso e moi sacrificado. Temos que ir hacia ese escenario, saber o que tratar, cos tratamentos axeitados, o tipo de cancro que ten un paciente concreto, e tamén saber determinar que non hai que tratar. Definitivamente a aposta pola investigación. Eu non sei se quere decir algo máis neste ámbito, de destacar un pouco a trayectoria de Rafael. Bueno, naturalmente nesta ceremonia na que estamos falando de Rafa López, eu tamén te chamo Rafa, Agustín. Falando de Rafa López hai que falar do que ten que ver ca biopsia líquida. A biopsia líquida, para todos os que estades escoitando este acto, é ser capaces de determinar características de células tumorales dun xeito pouco invasivo pos pacientes. Non hai que pinchar, non hai que biopsiar, non hai que operar. E moitas veces, gracias a ese análise e a esa información que nos dá a biopsia líquida, somos capaces de determinar que características teñen eses tumores para saber se hai que tratalos ou non, se hai que tratalos, como hai que tratalos, e moitas veces para saber se ese tumor, unha vez operado, pode volver outra vez, pode ter unha recidiva. Nese ámbito, Rafa é un líder a nivel mundial, foi un visionario. Unha das características que ten como traballador non solamente a brillantez que ten, como decía Agustín, hai que ser listo, ser brillante, pero hai que ter un pouco ese puntiño de ser un pouco visionario, ir por diante. Rafa, o tema da biopsia líquida, que hoxe en día é algo totalmente implantado e é algo que está na punta da lanza da investigación, Rafa veno desenvolvendo co seu equipo desde hai varias décadas, xa, Rafa, era polo menos 20 anos, o cual, nese sentido, foi un visionario. Os grandes científicos son visionarios sempre.
Pois ímonos quedar entón con esa mensaxe de esperanza, de futuro e de que, bueno, e camiñamos hacia unha cura desta enfermidade que a quen máis a quen menos de algún modo lle toca. Entón convido a seguir a gala desde... Hola, hola, hola a todas, hola a todos, autoridades, compañeiros. A verdade é que, bueno, gostaría moitísimo estar hoxe aí con todos vos para celebrar este premio tan merecidísimo da Ourensanía ao Dr. Rafael López. A verdade é que non podía pensar en mellor persona para recibir este recoñecemento por moitas razóns, a verdade. Bueno, coñezo a Rafa, teño a sorte de ter traballado con el en actividades que van máis alá do laboratorio, de feito, en reivindicación de mellores condicións para a investigación, de apoio a bueno, pois, ao talento xoven, pero tamén a conseguir que bueno, pois, os médicos investigadores pois, teñan máis recoñecemento, por suposto, tamén que os pacientes estén no centro do que son as políticas científicas. Bueno, os dous traballamos para que as novas innovacións, os novos tratamentos cheguen canto antes as persoas que máis o necesitan, pois, por suposto, que teñen cancro. Ademais, bueno, por suposto, seguro que hoxe falades moito das actividades científicas de Rafa, persona coñecida pois a nivel internacional, e aí en Galicia, dende logo, por moitas actividades, pero a destacar, eu creo, todo o esforzo que estáis facendo por levar a biopsia líquida a que sexa unha realidade, non? Ademais, creo que hai outras cosas, puntos que son moi importantes, que os coñecedes sabedes a boa persoa que é. E cando un fala de boas persoas, a boa persoa é realmente no sentido de preocuparse pola xente, non? Eu, tiven a mala sorte hai un par de anos de, ser unha das 280.000 persoas que se diagnostican con cancro cada ano. Foi un diagnóstico difícil. Rafa sempre estivo aí desde o primeiro momento. Para min foi moi importante. De feito, a primeira semana, cando eu non sabía que iba a pasar, como iba a ser, os primeiros días de os efectos secundarios, Rafa chamaba todos os días, preguntaba, e ademais dunha forma moi directa, e a min tranquilizaba-me de pensar que alguén, con esa experiencia estaba aí, que necesitas, que podo facer. Entonces, eso realmente tranquilizoume moito. Coas persoas que teño falado, que teñen a sorte de ser pacientes directos de Rafa, eso creo que é algo que estamos todos de acordo. Podería seguir, pero seguro que xa estades aí celebrando, con ganas de celebrar, con ese godello, seguro que con produtos da terra dos que Rafa tamén presume moito. Así que, primeiro, noraboa, por suposto, Rafa, moi merecido. E teño que decir tamén ao comité que está detrás deste nomeamento, que está preparado con moitísimo cariño. Como digo, encantaríame estar aí. Eu estaba aquí no Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas, estades todos invitados, pero, xa brindaremos con ese, viño da terra e cos produtos da terra. Unha aperta moi forte e disfrutade moito. Quisiera enviar mis más calurosas felicitaciones al doctor Rafael López, jefe del Servicio de Oncología Médica del Complejo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela y recientemente nombrado presidente de la Asociación Española de Investigación en Cáncer. Felicitarle por la concesión del premio Ourensanía. Conozco al doctor Rafael López desde hace ya más de 2 décadas y les puedo garantizar que ha llevado la oncología en Galicia a un lugar de privilegio,
dentro del conjunto de los mejores servicios, no ya de España, sino de Europa, atrayendo más de 100 ensayos clínicos y convirtiéndolo en un referente internacional de la investigación clínica. Además, hace tan solo unos días que tuve la ocasión de asistir a un congreso de estudiantes de medicina apoyado desde su servicio y pude constatar la ilusión que ha sabido transmitir a las nuevas generaciones de médicos, ilusión necesaria para poder mantener una medicina pública de alta calidad en los años venideros. Por lo tanto, me alegra sobremanera que hayan seleccionado al doctor Rafael López para recibir el premio Ourensanía 2025. El doctor Rafael López se ha hecho merecedor de este importante premio no solo por sus méritos profesionales, sino también por su profunda y constante vinculación con la provincia de Ourense, no renunciando nunca a sus raíces y siempre ayudando a todo orensano que necesite una consulta o un tratamiento oncológico. De nuevo, mis más sinceras felicitaciones al doctor Rafael López. Chegado este momento da tardiña, supoño que é o que máis se está agardando, imos proceder á entrega do galardón. Por favor, señor presidente da Deputación, Luis Menor, Rafael López López. Se me permite un momento, prometo devolverlo, pode vostede dirixirse a unhas palabras. Boas tardes, Ourense, boas tardes, Valdeorras, boas tardes, Galicia. Señor presidente do Parlamento Galego, señor presidente da Deputación de Ourense, conselleiros de Sanidade e de Emprego, senadores, diputados, autoridades, amigos e amigas. Hoxe quero comenzar con unha palabra. Grazas. Grazas á Deputación de Ourense por este reconocemento de Ourensanía. Gracias por darme a oportunidade de volver mirar a miña terra con emoción e con moito orgullo. Este premio lévame a reflexionar sobre quen fixo grande Ourense. Non só os que aparecen nos libros, senón tamén aqueles que traballan en silencio, día a día, sin esperar reconocemento. Falo dos agricultores e gandeiros, como os meus avós José Avelino e Manuela, dos artesáns, dos funcionarios, dos empresarios como Elogio Franqueira, Barreiros, Adolfo Domínguez ou Pérez Rumbao. E sobre todo dos emigrantes desta nosa terra, como os Vázquez Raña ou os meus avós, Rafael e Josefa. Homes e mulleres que levaron a nosa lingua, a nosa cultura e os nosos valores polo mundo adiante. Eles son os verdadeiros embaixadores da Ourensanía. Levaron consigo a esencia desta terra, o esforzo e a humildade e a dignidade, e tamén a esperanza. Gustaríame que este galardón fose un mensaxe para as novas xeracións. Un convite a ollar o horizonte con amplitude de miras, con valentía, sen complexos. Sin localismos que nos limiten, sin populismos que nos dividan. Que
que fuxan da endogamia que fai nos retroceder ou mesmo desaparecer nesta carreira universal pola supervivencia e por un futuro millor. A mocidade dígolle: mirade vos no espello do esforzo e do talento. Non teñades medo ao fracaso, porque o fracaso é parte do camiño. É aprendizaxe, é tamén impulso. Pero nunca esquecedes as vosas raíces, porque ser orensán é levar nos xenes o esforzo, a esperanza e a dignidade. Como dicía Otero Pedrallo, Galicia é unha patria que se leva na alma. E eu engadiría, é Ourense no peito. Porque esta terra non é só un lugar no mapa. É unha forma de estar no mundo. É unha identidade que nos acompaña alá donde vayamos. Ourense, a terra que me viu nacer, é unha terra que inspira. Inspira como o viño que madura nas adegas de Valdeorras, con tempo, con cuidado, con paixón. E así se formou tamén a miña vocación científica, con paciencia, con constancia e coa certeza de que o coñecemento debe servir para mellorar a vida das persoas. Os meus logros non son individuais, son fruto de moitas mans, ou mellor dito, de moitas neuronas. Compañeiras e compañeiros que compartiron comigo ideas, esforzos, noites sin dormir, ilusións e tamén decepcións. Non tería tempo de nomealos a todos, pero están gravados nos meus xenes. Cada avance contra o cancro, cada investigación, cada logro leva consigo o orgullo de representar esta provincia. En Vilamartín de Valdeorras aprendín o valor do esforzo cos meus pais, Manolo e Tina. Aprendín que a terra dá froitos si se cuida, si se respeta, si se ama. A miña irmá, o meu cuñado e os meus sobrinhos siguen cuidando a terra. Eu mesmo apañei auga co meu avó para salvar unha viña nova. A terra da que sai, sin dúbida, o millor viño branco do mundo. E os meus fillos, Teresa, Cristina e o seu home Luís, e Santiago ca súa muller Carlota, que me fixeron avó de Julia fai uns días. Son a miña esperanza de que o talento e o esforzo sigan sendo a espiña dorsal da nosa familia. E Pilar, a miña columna, que me sustivo e apoiou sempre. Embaixadora tamén de Valdeorras en Ourense na súa Asturias querida. Aínda que estuvo a piques de fracasar porque a primeira vez que visitou os seus futuros sogros rompeu un lavado. En serio. Sin ela, moitas das miñas conquistas non serían sido posibles. Dóeme profundamente os estragos da nosa terra polos incendios deste verán. É unha ferida aberta, unha chamada de atención. Por favor, aprendamos dos erros, construyamos bosques onde arder sea casi imposible. Contemos ca ciencia, sí, pero tamén ca sabiduría de quen habita e coida do monte. Evitemos excentricidades e demagoxias. Non quero ver Valdeorras nin Ourense negras outra vez. Este premio é unha honra, pero tamén é unha responsabilidade, unha gran responsabilidade. Ourense sempre será miña. A miña inspiración é o meu compromiso. Déixenme volver a Otero Pedrallo. Nunca esquezas que a cultura é a raíz de todo o progreso e a ciencia é un dos seus pilares. Permítame un último mensaxe. Creede na investigación, apostade pola innovación. É o único camiño para mellorar a calidade e cantidade de vida dos nosos descendentes e a nosa propia. A única vía para asegurar a sostenibilidade da nosa sociedade. A ciencia non é un luxo, é unha necesidade. Síntome moi orgulloso e infinitamente agradecido por este reconocemento da miña xente e da miña terra. Gracias, Ourense,
inmenso e infinito. Grazas de corazón. Se me permite, agora o tornado presidente. Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Premio Ourensanía Rafael López, xa adianto, podemos che chamar Rafa como os amigos, porque así nos faz sentir ao teu lado. Representantes institucionais, presidente do Parlamento, o delegado, señor Bispo, tenente alcalde, bueno, en definitiva todos compañeiros, amigos e sobre todos ourensás e ourensás que hoxe compartimos este premio, eu creo que sempre, pero hoxe moi merecido e, sobre todo, moi entrañable. Un ano máis, este teatro principal acóllenos para homenaxear a través deste galardón da Deputación de Ourense a persoas que co seu traballo, co seu esforzo, co seu compromiso fixéronse merecentes deste recoñecemento por parte desta provincia, premiando esa identidade tan propia, tan nosa, tan de cidadanía ourensá. Hoxe a provincia de Ourense está de celebración e o seu protagonista en 2025 é Rafael López López, don Rafael ou Rafa para os amigos. Protagonista tamén da historia de moitas persoas, algunhas delas sobre o escenario, e na historia de moitos avances clínicos, moitos deles xa nomeado, que estou seguro aínda están por chegar. O xurado do Premio Ourensanía, aquí presente, decidiu este ano, por unanimidade, concederlle a distinción a Rafael López, como xa se dixo, xefe do Servicio de Oncoloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela. O noso premiado conta, como tamén xa se nombrou aquí, cunha dilatada traxectoria profesional así reflexada na acta a que se deu lectura anteriormente. E aínda que mencionar todos os seus logros, todos os teus logros profesionais é abondoso, quixera aproveitar a ocasión para destacar que foi precisamente a súa iniciativa en Oncomet onde o seu liderado, tamén resaltado aquí, converteuse en decisivo na investigación contra o cancro en Galicia e como referente nacional e internacional. E falo de Oncomet como un equipo integrado por medio cento de profesionales que apostaron pola investigación oncolóxica desde e para o paciente. Ademais, Rafael López presidiu a Sociedade Galega do Cancro, contribuindo tamén á Estrategia Galega contra o Cancro, sendo actualmente presidente da Asociación Española de Investigación sobre o Cancro. A súa impagable pegada reflíctese tamén no ámbito da investigación. Xa se mencionou aquí o seu liderado en España, incluso ese liderado visionario, como se definiu, na biopsia líquida, na que puxo tanto empeño e na que, gracias ao seu esforzo, é hoxe unha realidade nos hospitais galegos, ademais de proxectos centrados no estudio e tratamento da metástase. O que está claro é que a túa brillante carreira é, sin dúbida, froito dun traballo metódico e dun gran esforzo, estimado Rafael. Uns valores, traballo e esforzo, que xa amosabas, como aquí tamén se dixo, porque ao falar de último hai que repetir moito, pois na escola de don José, se mencionou, non, con gran interese polos estudios, mentras os demais faían algunha que outra trastada máis, e os libros eran os teus grandes aliados. Don José non se equivocou cando viu en ti a un neno con alma de chegar lonxe. Por iso puxou por ti, para que aos 10 anos seguises os estudios no seminario da Bañeza. É difícil compaxinar unha carreira profesional de tanto éxito, eu creo que cunha cualidade moi evidente, tanta humildade. Iso é proba de que por moitos anos que pasen non perdiches a esencia de quen és, pero sobre todo de quen che inculcaron que debías ser. Porque, como dixeches o día que fuches nomeado fillo predilecto de Vilamartín, os teus pais son
os responsables de que teñas os pés na terra, ese dito tan galego. E así o fas a diario cando o teu único e principal motor é salvar vidas, non buscar recoñecementos. Sí, salvar vidas. Mesmo diría, rescatar vidas. Dunha enfermidade da que aínda hoxe é complexo falar, aínda que, como dixeches recentemente, cada vez, e tamén se dixo aquí, máis pacientes se curan. Iso é froito do traballo de profesionais como a ti. Persoas que se deixan a pel non só tratando a enfermidade, senón investigándoa, o que permitiu que nos últimos 40 anos a esperanza de vida dos pacientes oncolóxicos se duplique. Non son cifras, son vidas. Ti representas esa esperanza. Este premio tamén é un pouco de Tina e Manolo, os teus pais. Dela, da tua nai, seguramente heredaches esa vocación de servicio público, de axudar aos demais, porque a Tina, mellor dito, recorrían moitas veces os veciños para poñerse unha inxección. E do teu pai, seguramente herdaches esa capacidade metódica de esforzo e traballo. O que está claro é que dos dous herdaches esa paixón por a terra, por facer desta terra un lugar mellor. Unha paixón que conseguiches transmitir aos teus fillos Santiago, Cristina e Teresa, e a túa neta recentemente nada, Julia. A eles constantemente lle repites unha frase que tamén fala da túa outra paixón. A familia é o piar da vida. Que curioso, fuches a Asturias a especializarte en oncoloxía e atopaches outra importante parte da túa vida, a túa dona Pilar, coa que compartes dúas grandes paixóns, familia e medicina. Permíteme, Rafael, creo que xo fixen, que me toma licenza de chamarte como a meirande parte da veciñanza de Vilamartín e como a meirande parte dos teus amigos. Segues a ser Rafa. Non me extraña que en ti aínda ven a ese neno familiar con forte arraiga a súa terra, como tamén se dixo, as tradicións, que montado o carón do seu pai no camión amarelo Barreiros percorreu Galicia co viño tan típico da zona. E incluso co teu avó Rafael, que traballaba os inxertos e viaxabas con el ás feiras pola provincia. Ambos traballos eran tradición familiar, que te mantén viva, como vimos, a tua irmá Maribel e os teus sobriños Rubén e David, facendo, non sei se o mellor blanco da terra, pero un gran godello, e que hai outros valdeorreses que dirán o mismo, un viño godello tan típico da comarca de Valdeorras. Non vamos a entrar en cuestión de viños, que temos 4 denominacións de orixe. O que é evidente é que Rafa, grazas a todo elo, converteu o teu traballo nun estilo de vida onde o principal motor do seu día a día continúa a ser paliar o sufrimento dos demais. Cuestión que, máis alá de todos os logros aos que se lle pode poñer nome e apelidos, é a principal razón pola que hoxe estás aquí a recibir este galardón. Es exemplo de ourensanía, porque nos faz sentir orgullosos como pobo de contar cun ourensán que quere rescatar vidas desde a investigación médica. Pero principalmente porque representas tan ben a esencia deste premio. Da igual desde onde, o importante é ter as portas sempre abertas aos ourensáns que o precisen. Todos coincidimos en que, máis aló dos teus innumerables méritos profesionais, o Premio Ourensanía quere poñer en valor a súa profunda, constante vinculación con esta provincia, a constante vinculación que todos os merecentes deste premio teñen con esta provincia. Rafael ten demostrado hoxe que está presente no seu traballo e na súa maneira de entender a medicina como esa vocación de servicio público cara aos demais. Entre os compromisos que ten na súa vida, non dubida que un deles claramente é Vilamartín. Acaba de indicárnoslo. E que ser fillo predilecto da terra que o viu nacer é, xunto a este premio, ou son a maior recoñecemento que calquera cidadán pode ter. En nome da provincia de Ourense, agardo que este galardón sexa unha nova inspiración e motivación
para seguir avanzando na túa maior meta desta vida, na túa maior meta na vida, na loita contra o cancro e na mellora da calidade de vida das persoas. Pero de todo o que hoxe comentamos aquí, de ti, Rafa, eu destacaría isto: un home humilde, que representa a perfección o que significa nacer no rural, un home confiable, cunha enorme talla humana, e a que, a pesar de ser parco en palabras, o seu sonriso afable convida sempre a que todo o mundo nos sintamos a gusto ao teu lado. Hoxe, de feito, volviches a demostralo. O teu legado na medicina xa é indeleble, pero a pegada que deixas a diario en moitas persoas é impagable. Gracias, don Rafael. Gracias, noso Rafa, por aceptar este galardón que che otorgamos con todo cariño, en nome da provincia de Ourense, como recoñecemento á túa valía e ao orgullo das túas orixes. Ogallá, Rafa, que con este galardón sintas que a provincia che está a devolver un pouquiño do moito que ti tes entregado aos demais. Parabéns, moitos parabéns por este merecido recoñecemento. Moitas gracias. Fiquen aquí, noraboa. Bueno, neste momento da gala xa é tardiña, a tardiña vai tocando o final, pero non nos podemos despedir sin a interpretación do himno galego a cargo da Real Banda de Gaitas baixa a dirección de Xosé Loi Foxo. Agardo que todos disfrutasen desa gala e que me prometan que polo menos lancen esa raiola de luz que pactamos no inicio para que todas esas persoas que están neste momento en tratamento contra o cancro poidan ver a esperanza que gracias a Rafael está moito máis preta unha cura.
Ourensanía 2025. Parabéns ao premiado e, como sempre, moitas grazas por estar aí.